Ola a todas e todos. Como sabedes, o curso pasado utilizamos moito a aula virtual de Moodle. Nos foi de gran axuda para poder desenvolver o curso, con certo aproveitamento. Recordade que cando vos mandaba tarefas, vos pedía que as enviarades en PDF. Isto por moitas razones. Unha delas é que cando enviades un documento en PDF é como se enviarades unha fotocopia do documento. Entón, nós non podemos modificar nada e o vemos tal cual o fixechedes vos. Outra razón e máis importante é que nós, a través da aula virtual, podemos facer comentarios e devolveros o traballo corrixido. E iso tamén é importante para vos. Como pasar un documento a PDF? É moi fácil. Se o documento o facedes en un procesador de texto, simplemente o guardades como ou o exportades como PDF. Ou se todos os procesadores de texto o fan. Eu lembrade que vos recomendaba que utilizarades o LibreOffice, xa que é un programa de software libre, e tamén vos permite dunha forma moi fácil pasar calquer documento a PDF. Pero se o documento está manuscrito, o fixechedes vos a man, é mellor que fagades unha foto do mesmo, a podedes facer co móvil, e procededes como vos vou a indicar agora. Cando fagas unha foto do documento, procura facela diante dunha ventá, para ter boa iluminación. Eso si é de día, si é de noite, podes utilizar un flash ou unha lámpara que teñas cerca. Imos facer a foto co móvil. Nos colocamos, como decíamos, diante unha ventá, enfocamos e facemos a foto. Comproba que a foto sale suficientemente nítida para que logo o profesor xa poda corrixir. Unha vez feita a foto, a subes a Drive de Google. O podes facer dende o móvil ca vosa conta de Google. Abrimos fotos, buscamos a foto e a subimos a Drive. Buscamos a carpeta onde a queremos subir e lle damos a guardar. Xa temos o arquivo subido. Entonces agora vamos a Drive. A tiñamos en curso, tarefas. Podemos abrir o documento e vemos que está perfecto. Xa o podemos mandar ou podemos pasar a PDF. Como vamos a pasar a PDF? Bueno, pois aquí como nos botoncinhos esos que tedes á dereita, tedes todas as opcións que podedes facer. Entre elas está imprimir. Entón vamos a darlle imprimir. E o darlle imprimir, vedes que volo pasa o documento a PDF, ou volo pode guardar en documento. Entón, o que vamos a facer primeiro é cambiar o tamaño de papel. En vez de carta, podemos cambiálo a ISO A4. A orientación, en vez de horizontal, pues pode ser vertical. E agora, se lle dades a este botón que pon PDF, e o podedes guardar con outro nome. Por exemplo, tarefa 01. E lle damos a guardar. Ben, onde o guarda? O guarda no teléfono. Entón, tedes que ir a arquivos do teléfono e buscades onde están os arquivos de descarga. Dentro dos arquivos de descarga, xa ides ter o arquivo PDF ca vosa tarefa. Ora xa podedes enviar esta tarefa en PDF a través da aula virtual. E xa o tedes listo. Abrides a aula virtual
e a subides dende o voso móvil. Ou, si, como atedes tamén a podedes subir a os arquivos que tedes na nube de Drive, dende o ordenador, ou podríades subir tamén a aula virtual. Así que sabedes que non é moi difícil.